É evidente que o nacionalismo, o galeguismo dos anos 30 era unha aspiración ideal dunha minoría que no noso país era consciente ou quería ser consciente da verdadeira naturaleza dese país. Neste sentido, creo que o galeguismo gañou en extensón. Hoxe hai moita máis xente que se declara galeguista, inda que hai moitos galeguistas puramente nominais, no doble sentido de galeguistas de nome e galeguistas de nómina. A Constitución da República, inda que limitaba as posibilidades de organización de Galiza, que tiñamos presente Estubío e máis eu cando na biblioteca da Facultade de Dereito redactamos aquel texto, aquela realización que foi o anteproxecto do Estatuto estaba despois limitada pola cuestión republicana, pero non tanto como o está o Estatuto actual pola Constitución da monarquía vixente. Así, foi posible incluir non xa no anteproxecto de Estatuto en que eu colaborei, senón no Estatuto que se plebiscitou pouco antes da sublevación militar de 1936, dous aspectos moi importantes que non son concibíveis dentro da organización constitucional española de hoxe. Un é a posibilidade de que aqueles territorios limítrofes de Galiza e que forman parte do Estado español, pero culturalmente son galegos, como as zonas correspondentes de Asturias, de León e de Zamora, se incorporasen por sinxela plebiscitación dos correspondentes municipios ao territorio autonómico galego. Hoxe isto non é posible, se necesita unha lei, se necesita intervención directa do Parlamento español para modificar o sistema provincial. Bueno, eu nunca fui un directivo de Galaxia, nunca formei parte do Consello de Galaxia. Os anos fundacionais de Galaxia eu residía en Lugo, tiña problemas de moitos tipos, estaba en liberdade condicional, non desempeñei, pois, por a miña situación desde ese punto de vista e tamén pola miña ubicación xeográfica un papel esencial na organización de Galaxia, aínda que contribuín desde os primeiros momentos coa miña colaboración escrita, coa miña colaboración literaria a todas as publicacións que Galiza realizou. Agora ben, nunca fun requerido para desempeñar funcións de tipo directivo, nunca formei parte do Consello de Administración de Galaxia, entre outras razóns porque o Consello de Administración dunha entidade se constitúe principalmente con aqueles membros que aportan fondos económicos, fondos financeiros, fondos crematísticos á obra. Así que o esquema, o plantexamento fundamental, os propósitos subxeitivos que na mente dos fundadores de Galaxia estaban presentes, non os podo expoñer de unha forma segura. Agora, Galaxia foi unha realidade e todos podemos observar esa realidade. E claro está, aparece como un proxecto cultural, pero un proxecto cultural que supón unhas actividades para que ese proxecto cultural prospere, progrese, que teñen que marcarse dentro da política. É dicer, que Galaxia é un proxecto de política cultural. Como é sabido que entre os persoeiros máis distinguidos de Galaxia, uns chegaran a ser encarcelados con motivo da súa actuación política e outros estaban en condicións en que non podían actuar políticamente sin grave deterioro da integridade das forzas que se interesaba conservar.
as principais figuras de Galaxia tiveron que renunciar a unha actividade política directa. Pero a realidade é que nunca, ao meu xuízo, os principais organizadores e propulsores e inspiradores de Galaxia deixaron de estar en contacto coas persoas que se movían nun campo político máis estrito e mesmo arretillaron un plano de actividade política que se centraba na consideración de que o noso país, cando rematase a guerra mundial que se estaba desenvolvendo, tería que sumarse ás estruturas políticas de Occidente e entón se pensaba que no noso país era necesario que existisen organizadas dúas forzas políticas fundamentais. Unha forza política de tipo que podemos chamar cristiano-demócrata e unha forza política de tipo socialista non revolucionaria. E creio eu, sin que poda presentar testemunhos día a día desta actividade, que as figuras máis destacadas dentro do Consello de Administración de Galaxia propugnaban unha organización deste tipo para as forzas políticas do país. O nacionalismo, neste sentido, ten que ser autodeterminista. Ten que ser autodeterminista, polo menos teóricamente. A autonomía é unha concepción, tal como concebemos hoxe esta palabra, é unha concepción que se orienta desde un foco estatal, mentras que a autodeterminación plantea o problema desde o propio país galego. Non hai nacionalistas que non sexan autodeterministas. Os limites da Galiza como nación son algo que non está naturalmente fixado, como non aceptemos de unha maneira totalmente inmediata, instintiva e reflexiva, que don Francisco Xavier de Burgos en 1833 trazou os límites da nación galega. En todo caso, para min, o nacionalismo é autodeterminista. O regionalismo pode ser autonomista, mas o regionalismo é unha forma de organización do Estado español, mentras que o autodeterminismo é unha forma de organización de Galiza que non implica unha necesaria relación administrativa co resto dos países da Península Ibérica e que pode chegar desde a separación total do país con relación aos circundantes até a federación ou confederación con algún ou cos dous estados que constituyen hoxe a estrutura política da Península. Eu non teño en absoluto temperamento político, a miña tendencia é a considerar a política como unha realidade humana moi interesante, moi necesaria, pero non formo parte de ningún xeito da clase política, considérome absolutamente incompetente por dúas razóns fundamentais para desenvolver unha actividade política eficaz e útil para o meu país. Estas dúas razóns son, en primeiro termo, a miña tendencia especulativa, que me leva a considerar sempre os lados positivos e os lados negativos das condutas, e a ver en todas as ideoloxías aspectos distintos que dan a razón a uns ou outros dos que ocupan as posicións extremas ou medias dentro de unha ideoloxía determinada. E outra razón é a miña absoluta carencia de ambición política. É o grande problema que se trataba cando era estudante en Santiago de ciencias xurídicas, o problema da eficacia e da verdade. Ata que ponto un político pode ser inxenuo, até que ponto un político pode descobrir as súas cartas. O mellor é ineficaz o político que non ten reservas e que xoga
a carta descoberta, pero o intelectual, inda que eu teña tamén moitas reservas para chamarme intelectual, precisamente é o contrario do político neste sentido, porque non busca eficacia, busca a verdade, que, por outra banda, debe ser un soporte da eficacia. Claro, eu son autodeterminista, por suposto, son nacionalista. Non vamos a discutir agora sobre o conceito de nación. Todo isto é un pouco pedante, pero, de todas formas, Galiza é unha realidade. Por outra banda, o meu conceito de nación é o de Renan. Unha nación é un plebiscito incesantemente renovado. Neste sentido, hai unha entidade nacional cando hai unha vontade de ser nación. Pódese preguntar, existe en Galiza maioritariamente esa vontade? Eu creo que non existe. Pero iso non impide que os que constituímos unha minoría que desexa que Galiza chegue a adquirir unha conciencia nacional, traballemos como nacionalistas sobre o suposto de que Galicia é unha nación. É na nosa mente, pero evidentemente pode serlo tamén na realidade. Algúns pasos se teñen dado neste sentido. De todas formas, hoxe hai oficialmente máis nacionalismo que o había nos tempos da miña mocedade. Neste sentido, é evidente que eu non son un conformista frente á política seguida polas forzas que gobernaron a nosa autonomía até agora. Eu máis ben me considero fora da situación presente. Non se pode dicer que sexa especialmente distinguido polos nosos gobernantes. En algúns aspectos, como por exemplo o aspecto lingüístico, e dentro do aspecto lingüístico, o aspecto concreto da normatividade, da normativización do idioma, estou claramente excomungado. Pero eu creio que mesmo noutros aspectos, o aspecto económico, no aspecto educativo, as conquistas que se teñan realizado a través das institucións que existen e que funcionan e que, polo tanto, teñen que producir algo, son moi modestas e en grande parte desvirtúan o espírito do nacionalismo auténtico polo que loitábamos antes da concesión do Estatuto. Unha cultura para desenvolverse, sobre todo nas circunstancias das que estaba rodeada a nosa, necesita unha política que realice. Estas circunstancias determinaban que estivese justificada un albor de propaganda. Podemos dicer que a crítica literaria e a historia literaria, as manifestacións escasas destas actividades culturais que preceden a miña historia son de tipo propagandístico. Eu, naturalmente, tratei de superar esa postura, porque os tempos xa reclamaban unha maior seriedade, un maior rigor no tratamento das obras que se publicaban en galego. Isto non quer dicer que non haxa algunhas manifestacións apreciáveis de crítica literaria anteriores, pero son moi fragmentarias e en xeral están dominadas por prexuicios ideolóxicos ou pola necesidade de fomentar a publicación de textos galegos. Por iso califico de propagandística esta etapa anterior. Claro está, se trata de estudar a cultura galega, no que ten de máis característico, e entón hai que aceitar que o idioma propio de Galiza, que é o galego, é o que caracteriza a literatura galega. Esa é a miña escolla, ese é o meu ponto de vista, que me parece natural, pero me parece natural non só desde un ponto de vista, digamos, patriótico, como consecuencia da adopción de un criterio político cultural moi lexítimo, senón que desde o punto de vista técnico pareceme tamén o preferível e o máis lóxico. Mas hai un certo receio por parte de moitas persoas, moitas autoridades, moitas institucións do Estado español e mesmo da comunidade autónoma galega. Hai un certo receio perante a autodeterminación cultural do noso país. En este sentido,
hai que registrar, se manifesta tamén noutras formas de actividade político-administrativa, hai que registrar un certo neorregionalismo que tende a diluir o que pode haber de afirmación enérxica da nosa personalidade galega mediante estas interpretacións do que é galego que non son realmente rigorosas. É evidente que Valle Inclán ou Torrente, que é máis ben un levantino por os 4 costados, segundo o Ius Sanguinis, naceron en Galiza, como naceu dona Emilia Pardo Bazán. Mas son escritores que están enmarcados claramente dentro da literatura en lingua castellana. Don Ramón de Valle Inclán decía: nosotros, los escritores castellanos que procedemos de regiones dialectales, e evidentemente, ao escoller a opción do cultivo da lingua castellana, con todas as consecuencias, insérense dentro da literatura española. Non teñen as linguas hispánicas que se falan na península, todas elas os mesmos dereitos, a mesma condición de tipo legislativo, de tipo constitucional. E non se trata somente da Constitución e dos estatutos que aplican a Constitución, trátase mesmo de sentencias dos tribunais, especialmente do Tribunal Constitucional, que claramente fixan como oficiais dentro de termos máis restringidos que o caso da lingua estatal, as linguas nacionais non castellanas. Neste sentido, as autoridades están constranxidas por estas limitacións. Por outra parte, na mesma sociedade española, en grande parte tamén na sociedade galega, persiste este criterio que de alguna maneira subordina o galego ao español. Mas o criterio que presidiu o convenio constitucional que permite a existencia de culturas diferenciadas polas súas respectivas linguas dentro do Estado español é un criterio que de todas formas non supón a igualdade xurídica desas linguas. Neste sentido diríamos que, como xa insinuaba hai un momento, existe unha especie de neorregionalismo cultural que transixe coa existencia das culturas e as literaturas periféricas en España, pero que se resiste a concederlles un estatuto de igualdade con relación á lingua e á cultura castellana, que se convirtiu en lingua e cultura española, coa aportación, certamente, de moitos acarreos das nazóns periféricas, mas que, desde o ponto de vista idiomático, está históricamente dominada por la preferencia dun idioma que se considera o español por antonomasia. Se bilingüismo equilibrado significa unha situación lingüística en Galiza en que o galego e o castellano se utilicen en todos os aspectos, digamos, ao 50% para constituir o 100% en xeral, e de indicar que non só os estudos de sociolingüística das figuras máis destacadas e honestas do mundo científico correspondente, senón tamén a historia, proban que é ilusoria esa posibilidade. É dicir, ese tipo de bilingüismo non é posible. Ese bilingüismo equilibrado ten que convertirse na práctica en diglosia. Se hai dúas linguas que serven para as mesmas actividades dentro da unidade política que consideramos, isto resulta antieconómico. Non hai povos bilingües, hai individuos bilingües, efectivamente, e eu non pretendo que os galegos posuamos un só idioma, podemos posuir 2, 3, 4, todos os que se quera, mas un pobo que teña dúas linguas para utilizalas
indiscriminadamente en todas as ocasións da vida, é un pouco que acabará por optar por un. Mas, dito isto, debo afirmar que o sistema de doble oficialidade lingüística en España pode constituir un serio obstáculo para o desenvolvimento e implantación definitiva do galego. Pode mesmo serlo no caso de Cataluña, pero en Cataluña, a diferencia do que ocorre en galego, persistiu sempre unha clase social, a clase media, a burguesía, que en definitiva é o principal sustento da cultura modernamente, que mantivo o idioma galego. Aquí non ocorre iso, entón o galego ten que ser especialmente protegido. Entre eses usos está, desde logo, en primeiro termo, a escola, a propia escola, onde se conseguísemos que a lingua normal fose o galego, teríamos avanzado moito. Mas hoxe teñen unha enorme importancia os medios de comunicación, os xornais, as revistas, a televisión, a radio, e sería tamén indispensável que se reforzase a presencia do galego nestes medios. E, dado que a tradición histórico-cultural do noso país nos lo presenta como un país moi estreitamente implicado na vida religiosa, tamén a Igrexa tería que ser un dos ambientes, tería que ser un dos ámbitos en que o galego restablecese o seu uso normal. En fin, hoxe creo eu que cando hai dous idiomas que se usan nun país, se tende a preferir un. Para que o galego fose preferido, sin prexuízo de que o castelán fose coñecido, sería preciso estimulalo, porque senón, desde logo, para empregar un símil que teño utilizado noutras ocasións, a tartaruga non atinxiría nunca a Aquiles, que leva moitos séculos de adianto. O galego é a forma primitiva do romance hispánico occidental. Neste sentido, creo funesto para o seu desenvolvimento normal unha ruptura co resto das realizacións do mesmo romance. Actualmente estás impoñendo en certos aspectos a indudável forza destas consideracións, mas hai un aspecto no que se obstina a presión oficial en actuar, que é o relativo á grafía, a ortografía. Que ortografía debemos utilizar para o galego? Hai que considerar o momento en que nos atopamos. Nos tempos en que non había ensino do galego, en que o galego estaba abandonado ao entusiasmo de un grupo pequeno de persoas, sería insensato tratar de aumentar as dificultades do seu uso e do seu fomento impondo unha ortografía que non se podía ensinar nas escolas. Entón, tradicionalmente, con lixeiras adaptacións, empregouse na nosa literatura, a partir de Rosalía, a ortografía castellana. Mas hasta cando vai a prevalecer ese criterio? Neste aspecto, pareceme absurdo que o poder oficial ou os seus asesores intelectuais se obstinen en que empreguemos a ortografía castellana. Creo que hai que volver á ortografía histórica, entendendo que dentro da evolución da ortografía histórica está a evolución da ortografía que hoxe chamamos portuguesa. E, por suposto, haberá que estudar minuciosamente en cada caso que innovacións da ortografía portuguesa son aceitáveis ou non son aceitáveis
A xente da Barreira é de un antirromantismo total. Ali apenas ten valor de capacidade de enxendrar feitos o idealismo, como nos casos de Otero, que ten unha narrativa moi ideologizada. Eu estou inserto dentro do neorrealismo que por aquela época dominaba tamén a literatura europea. As persoas proceden ordinariamente por motivos de interés económico. Así que creo que un texto que ten unha precisión e que ten un obxectivismo, se se quer, bastante cru, que choca coa amplificación e coa mistura de realismo e romantismo que caracteriza a novelística nós, sobre todo na súa figura principal, que é evidentemente Otero Pedrallo. Por outra banda, os meus propósitos ao escribir esta novela, que foron, como che digo, reunir unha serie de estampas da vida rural enmarcadas nun ambiente dominado por unha casa señorial, pero dando moita intervención aos campesinos, foi un propósito de fixación de unha realidade que estaba extinguíndose. Mas, en todo caso, non pretendín nunca facer, claro, a epopeya da sociedade galega do século XIX. Efectivamente, esa técnica resultou enormemente incómoda para o compositor, para o redactor, para o autor. En varias ocasións estiven tentado de facer intervir a Escorpio como unha voz máis, aínda que ocupase un lugar modesto na polifonía de voces que nos presentan a súa vida. Mesmo pensei que Xequer, ao final da súa vida, no momento que precede a súa morte, pronunciase as derradeiras palabras, pero como xa tiña moi avanzado o texto, pareceume que técnicamente era máis perfecta a absoluta abstinencia e utilización desta voz. Isto está relacionado con esa sombra, con ese misterio que rodea o personaxe, que, por suposto, non é resultado das dificultades que supón esta técnica, senón que é algo querido tamén, porque non só Escorpio, senón ti e eu somos seres misteriosos, todo ser humano é misterioso, temos unhas grandes zonas de sombra, e me parece que reflexar esa sombra, en lugar de lanzar un foco como de televisión que iluminase con unha claridade enganosa a realidade do mundo, era máis eficaz. Se nos situamos no plano formal, evidentemente non se trata dun romance autobiográfico, trátase precisamente dun romance heterobiográfico. Hai unha biografía que se expón, podía titularse Vida de Escorpio ou Vida e Morte de Escorpio, pero os biógrafos son todos persoas exteriores ao propio Escorpio. E esa particularidade de que antes falábamos, de que Escorpio non é unha voz do romance. Neste sentido é heterobiográfico, formalmente. As formas posíveis de teatro se basean na existencia de un público, xa sexa un público popular, enteiramente popular, xa sexa un público burgués. A burguesía, como sabemos, no noso país, dende hai moito tempo, está máis ou menos, con excepcións, por suposto, alongada das preocupacións relativas ás creacións literarias galegas. Ao non existir en suficiente volume público de tipo burgués como existía en Cataluña, pois non existe esa tradición e, polo tanto, a nosa obra é máis reducida, máis precaria e máis difícil. Eso explica que, en grande medida,
moitas das obras de teatro galegas interesantes non se teñen representado ou se teñen representado escaso número de veces. Hai tamén unha grande apatía en certas masas ou en certos sectores dos posíveis leitores ou dos posíveis espectadores de teatro galego. E todo isto explica, habería que facer un estudo sociolóxico máis apurado, que o meu teatro non teña sido especialmente agarimado polo poder, polas institucións oficiais. Mas, sin embargo, a xulgar polo que me din persoas expertas nesta materia, a miña farsa das zocas, despois de Os vellos non deben de enamorarse, é a obra máis representada en Galiza. Evidentemente, representada espontaneamente en lugares ao mellor afastados das cidades importantes de Galiza. En todo caso, non me sinto frustrado, porque eu creo que unha certa impopularidade hai que afrontar sempre se se quer servir realmente ao povo, xa que moitas veces o povo necesita que se traballe para el en forma que se rompa unha serie de prexuicios aos que el mesmo está atado como consecuencia da historia da cultura galega. Hoxe hai un centro dramático oficial, hai posibilidades económicas de montaxe de obras, mas a elección das mesmas e o maior ou menor acerto dos que dirixen esta actividade é cuestión que se presta, por suposto, a discusión. Creo que hai máis vitalidade, hai máis paixón, hai máis, si se me permite dicelo, autenticidade na miña poesía desde o punto de vista humano que pode haber nalgunhas das manifestacións poéticas dos meus compañeros de xerazón. Ou polo menos eu pretendín unha cousa distinta da que pretenderon Aquilino coa súa perfeición ao escandilo verso, coa súa métrica sumamente coidada e sonora, ou Cunqueiro, para quen, na maior parte dos casos, a graza, o ímpetu de tipo lúdico parece predominar sobre todo outro propósito. De todas formas, o problema relativo ao público literario na Galiza está enormemente condicionado polas circunstancias sumamente complicadas da vida político-social do noso país. Hai pouca sinceridade nas actuacións, logo hai unha política de favoritismo que se manifesta no proteccionismo oficial. Todo isto é perturbador. Por outra banda, os problemas da poesía galega están moi estreitamente relacionados coa situación xeral do país, cuxa cultura está afogada ou sumamente perturbada pola existencia de outra cultura inserta no mesmo campo territorial en que se produce a cultura propiamente galega. E todo isto influi dunha maneira sumamente perniciosa na sinceridade dos poetas, na sinceridade dos escritores, en toda a vida de tipo literario que se manifesta ao redor, dos premios, das opinións que circulan co marchamo do tópico, etc., etc. Bueno, esperamos contra toda esperanza. Esta frase, que ten xa unha ilustre prosapia, pode servir de lema aos galegos. Hai que esperar contra toda esperanza, porque mentres non decidamos suicidarnos como pobo, temos que confiar na posibilidade de reitificar a historia. E a historia, por suposto, ten que ser reitificada. Reitificada mediante unha maior inserción nas institucións, nos elementos
de poder que nos gobernan dunha realidade histórico-social que está sendo descuidada, porque tanto no campo propiamente político como no campo literario estamos hoxe gobernados por oligarquías, porque se supón que somente un grupo pequeno de persoas sinte e coñece verdadeiramente os intereses do noso país. En parte é certo, hai todavía unha grande apatía por parte do público en xeral para gozar da literatura galega, e tamén hai unha grande apatía para intervir na vida política galega. Intervir na vida política galega non precisamente como directores desa vida, pero para estar presentes en todos os aspectos da mesma, especialmente nas chamadas aos comicios. Mas debemos rectificar este criterio. Hai que socializar, hai que desgubernamentalizar en certo modo a vida literaria como a vida política do país, para que esta non sexa resultado do goberno de unha oligarquía que se cree dotada de condicións que lle permiten actuar como nos tempos dun despotismo ilustrado xa superado enteiramente, porque hoxe, entre a aristocracia do pensamento e a democracia que o sustenta, non hai xa as distancias que poden xustificar un Carlos III ou un Esquilache no século XVIII. E neste sentido, pois hai que democratizalo todo, incluso tamén a vida literaria, sen que isto reste a literatura, especialmente a poesía, esos rasgos de distinción que son absolutamente precisos, porque a literatura é un produto artístico, a arte é unha actividade social, pero unha actividade que debe recoller o máis exquisito desa sociedade.